Sabémolo todos, é un ano atípico que non está a ser propicio para o crecemento dos moluscos, polo que desde a Xunta de Galicia vamos a tomar as medidas que sexan necesarias co fin de recuperar a productividade partindo do consenso co sector e contando, como non, co aval científico, que estamos analizando unha serie de datos, de todos os datos que están a caecer nas nosas rías, estamos recollendo. É igual, é importante establecer unha línea de axudas, igual de mandarlle ao Goberno Central a declaración das áreas das rías como unhas zonas afectadas gravemente por unha emerxencia de protección civil como consecuencia das intensas choivas aquecidas nos últimos tempos. Sabemos que é unha medida excepcional para unha situación, pero para unha situación que é completamente excepcional. Ese é o traballo no que estamos a facer, recabar datos para intentar establecer esa emerxencia de protección civil ao cual o Goberno do Estado tería que darnos os parabéns sempre cando os datos así non lo corroboren. O titular de Mar facía estas declaracións en resposta a unha interpelación presentada polo BNG a través da súa deputada Rosana Pérez. A nacionalista quería coñecer cales eran as medidas que vai a tomar a Xunta para tratar de mellorar a produtividade naquelas zonas máis afectadas pola alta mortalidade de marisco e paliar así de algún xeito o desastre socioeconómico que esta situación está a provocar para moitos mariscadores. Que non nos pode vir aquí a continuación de recoñecer que a situación excepcional non nos pode vir a falar das convocatorias de axudas que fan absolutamente todos os anos. Chova, faga sol, faga frío ou faga calor. Non, aquí necesitamos medidas excepcionais. Como esta, houve unha situación igual ou máis ou menos de excepcional entre os meses de decembro e xaneiro deste mesmo ano. Houve no mes de febreiro de 2021, houve no ano 2020 e aquí non houve medidas de ningún tipo. Todo se fiaba, efectivamente, a que iban a avaliar e que el ISM proveerá. Porque a Xunta ata o día de hoxe non puso un só euro para axudar aos mariscadores na situación en que están en este momento.